poñen en bolsa. Un caracol nunha leituga. 8 minutos, que temos que irnos a Vigo, concretamente a parroquia de Beade, porque ali Padín pois están sin vivir en un montón de vivendas, porque é que abrir a auga da villa é unha lotaría últimamente, porque pode sair auga ou non, Padín. Pois sí, efectivamente, estos días en plena ola de calor, pois xa vos imaginades como poden estar os veciños de Beade. Manolo, mira, véntame para acá e contanos que foi o que pasou aquí en Beade dende o domingo. Ven para acá, Manolo. Oi. Que pasou aquí? Que pasou aquí? Que quedamos inundados con barro. Estuvemos barro sempre. A agua salía como se fuera chocolate. E ainda está a proba nas baldosas, que están cheas de residuos que quedaron despois de baldear. Pero ti baldeache xa? Home, sí, eu baldeei, claro. Como iba a ter todo o barro que me viña por aquí? Imposible. Cando se foi a auga aquí en Beade? Aquí en Beade se foi o domingo pola mañán. En plena ola de calor? Sí, claro. En plena ola de calor. Se foi pola mañán. E cando vi unha pouca de agua que xa toldada, debían de ser sobre as 9 da noite. Do luns xa, porque temos aquí a Elena, que ti o domingo non estuveches na casa, chegastes Claro, o lunes, non? Claro, xa Sí, é directo, claro, que está salindo na tele. Está me dicindo, está salindo na tele, claro, xa é viña directo. enlodada, xa viña sucia, sabes? Entonces, Claro, vos imaginadevos aquí a situación, porque claro, hai veciños que tuveron os nenos sen ducharse 3 días. sí, claro. En plena de calor, isto fácil non Sí, debe ser. isto é triste, cos críos tamén, con esta calor, tamén sin poder ducharse, isto manda carajo. Pero bueno, é o que hai. Xa, a ver, hai que tomarlo un pouco con filosofía, como fai Elena, porque outra cousa non hai para facelo, non? Claro. A situación, vos imaginadevos, compañeiros, como foi, porque hubo veciños que incluso tuveron que ir ao centro sociocultural para ir ao baño. Para ir ao baño, claro. Isto é triste tamén, Isto... Estamos xa en vías case de solucionalo, compañeiros, así que esperemos que nunhas horas ou nuns poucos días pois isto quede solucionado. Así estamos aquí en Beade, compañeiros. Pois sí, Rocío, porque é a típica cousa que damos evidentemente por feita, abrir a villa e non ter auga, máis como estaban contando aí estes veciños nestes días de calor. De feito, para facernos unha idea, Bernardo, en unha casa normal, nunha vivenda calquera, canta auga gastamos? E imos ver que necesaria é a auga no noso día a día, porque segundo os datos máis recentes do INE, que é o Instituto Nacional de Estatística, cada fogar galego consume de media uns 128-130 litros por persoa e día. Do consumo total de auga registrado en Galicia, o 70% provén dos fogares, do consumo doméstico. E como se reparte ese consumo? Pois por estancias, o 73% do total vaise no baño, ducha máis cisterna, inodoro. Aquí irían 95 litros por galego o día. O 19% na cociña, o que é vertedoiro, lavado e limpeza. Falamos duns 25 litros por cabeza. E o 8% restante sería o consumo de outras zonas. Aquí incluímos limpeza en xeral ou villas auxiliares con usos menores. Son 10 litros os que empregamos nestas tarefas. Un apuntamento. Neste apartado de outras tarefas estarían electrodomésticos como a lavadora ou o lavalouza. O lavalouza é un aparello que optimiza o uso da auga. E iso é o que debemos facer. Un uso racional e responsable todo o ano e agora, no verán, aínda máis, se cabe. Claro, é que acabas de amosarnos, Bernardo, a cantidade de litros de auga que empregamos para facer calquera actividade normal das nosas casas inma versus estarte duchando cun fío de auga ou ter que ir a facer as necesidades a casa dun veciño porque non podes tirar da cisterna. É que tremendo. A min acaba de impresionar bastante que consumamos 128 litros por persoa día, O sea, pareceme increíble. É verdade que permitidme que diga isto, que igual non é moi políticamente correcto, pero dá unha idea do afortunados que somos, de que cada día temos eso, na villa, ti vas, dúchaste para fregar a louza, para todas as cousas, cando de repente eso desaparece, diste, ostras. Afortunados todos, menos os que menos os de Beade nestes 4 días, que tamén... Que andan un pouco enfadados. Bueno, un pouco enfadados,
A min chamame tamén moito a atención, Sos Antón, que tamén eu creo que como unha cousa moi nosa do noso carácter, que ante a adversidade, esa actitude desa muller, como, bueno, pois imos tirando, Resignación. imos tirando, Sos Antón. Decían no meu resignación cristiana, ¿no? Efectivamente, que riquiños hai, bueno, pois estamos apañándonos. Pero, a ver, eu entendo que non é un problema de falta de auga, é un problema de de que hai sempre. algún problema dentro do que a traída e que, bueno, pois a empresa de augas do Concello ou a traída resolverán, non? É dicir, é un problema puntual. O que sí é certo é que nós temos unha cultura da auga un pouco nunca nos faltou, non? Entonces, bueno, tamén o mellor temos que empezar xa a pensar un pouco de como podemos ser un pouquiño máis Uso responsable, non? Completamente. máis Estás de responsables acordo, no uso. Pepo? Sí, totalmente, sobre todo cando hai zonas de España que son secarrais, non? Que sufren moitas épocas de seca, e de repente pois ver como nós temos as fontes funcionando, botando por fora con alegría desmedida, pois hai xente que lle toca no corazón directamente. O que pasa que a mí o que me costa creer é que en 4 días non se dé amañado un tema de suministro. Iso que me costa a min creer e o que me pon un pouco de mal humor, porque realmente eu creo que nos tempos que corren e con monitorizado que está todo para atopar onde está a avería, xa debería de estar máis que resolto, pero Totalmente, non nos que damos dis de que conta. pode ser algo puntual, non? Que lles din literalmente ando a concenar, tomamos nota, Sí, que é o típico cando chamas por unha avería. É puntual pero, claro, o problema, pero impuntual a solución. efectivamente, e ti mentras indo o baño á casa do veciño. Tremendo. Bueno, pois a ver se teñen sorte e o solucionan. Por certo, 12:05 minutos.